arriba vasos para festexar con amigos, familia e veciños un día especial. É un día que significa algo, que estamos xuntos o pueblo. Na festa dos avós na Pobra de San Xillao quixeron estar unhas 400 persoas. Desde que teño edad para vir non faltei nunca. E para moitos deles a festa do ano. Unha alegría para xuntarse a xente conocida e verse, que senón non se ven todo o ano nin toda a vida. Antes as feiras víase, pero agora non hai reunións polos pueblos, son coches. O máis parecido que viven a romaría de antes. De feito, hai quen se acicala e saca do armario este día a paxariña para ver con quen cortexar. Sí, bailo con todas. Tengo práctica yo de bailar, o sea que no es cosa nueva para mí. Y me parece muy bien que aquí toda la gente sienta ánimo de bailar. Lo único que no me gusta, que lo digo siempre en todos los sitios, es que la sopa la hagan sin sal. Porque estes avós teñen sal para largo. E senón que yo digan a esta catalá e lancaresa da adopción que tras pasar por un atentado e varias enfermidades segue a ser a alegría da mesa neste encontro. Aquí estoy yo con la tía de mi prima, con el tío de mi primo, con mi marido, que es galego, de Pontevedra, pero no del pueblo de Rajoy, cuidado. Afincou nesta terra por amor. Tengo el corazón grande de tanto amar al gallego, que lo tengo aquí, 50 años con mi gallego. Yo estoy enamorada de Galicia. Como Julia, que ven da capital todos os anos para pasalo en familia e recordar bellos tempos. Yo soy gallega de pura cepa. Todas las hermanos y familia están aquí, estoy feliz. Ahora sí, muchos años en Madrid. Un día para sair da rutina. Asiduamente participamos cun grupo de 15-20 personas asistindo ao evento. A verdad que é unha forma de salir do día a día, da rutina, a verdad que pasa moi ben. Que o Concello de Láncara dedícalle os seus maiores. Todo o que temos é gracias a eles. Eles nos deron todo, nos deron a vida, nos deron todo. Por tanto, creo que merece. Ademais, esta xente estamos nunha zona de moita montaña, que tardan moito en verse, agora chegan aquí, teñen a oportunidade de reencontrarse con amigos, con conocidos, e para eles é un día de moita ilusión. Eles poñen en marcha a festa da Tenreira Galega, que celebra mañá na festividade do 1 de maio o seu día grande, con exposicións de gando, expositores e degustacións da tenreira elaborada o caldeiro e a grella. Pero, ademais, temos degustación de produtos de queixo, de sidra, produtos ecológicos, temos un pouco de todo. Este ano incorporamos produtos da horta, moita hortaliza, porque tamén últimamente está moito en auge, e o que intentamos é ano a ano ir incorporando un produto máis. Pero mañá vai ser, se o tempo nos axuda, é importante, moi grande. O municipio prevé recibir mañá a máis de 3.000 persoas nesta nova edición que cumpre 20 anos co apoio da Deputación. O Concello xa anunciou que iniciará os trámites para que sexa declarada de interese turístico galego.